Despois de meses de traballo, o Concello de Ribadumia pon en marcha o seu primeiro protocolo de prevención e actuación fronte ao acoso laboral, sexual ou por razón de sexo. Este era un compromiso que tiñamos dende marzo cando aprobamos o plan de igualdade, que nos comprometemos expresamente a desenvolver precisamente este protocolo. Se puxo en marcha, pasouse os textos aos distintos representantes sindicais para que fixesen as súas aportacións, aos técnicos tamén, para que fixesen correccións e ao mesmo tempo aportacións. Por lo tanto, eu creo que este é un traballo a parte enriquecedor, porque de alguma maneira colaboramos todos. Dende a parte sindical aplauden o protocolo e a capacidade de negociación das partes para incorporar achegas, no seu caso, a inclusión do acoso laboral, que se sumou ao documento inicial no que se contemplaba o sexual ou por razón de sexo. Para min o protocolo está moi ben elaborado. Eu solamente lle di unha pincelada aí á concelleira e yo agradezco que estuvera en conta e a verdad que para min está moi ben elaborado e ojalá non teñamos que usalo. O protocolo foi presentado esta mañá no Concello, precisamente está destinado a todos os traballadores municipais como ferramenta para atallar posibles casos e ante todo como base para previr calquera posible situación de acoso dentro da entidade municipal. Es un protocolo que está destinado a las personas trabajadoras que forman parte de la entidad municipal. Es una consolidación de un trabajo hecho de años y luego también un cumplimiento con una obligación normativa, que también es real, y con el compromiso, entiendo, municipal también de promover un espacio y un ambiente, un clima laboral lo más seguro, lo más respetuoso y lo más igualitario posible. Esta mañá a parte institucional representada polo alcalde xunto coa parte técnica e sindical rubricaron este protocolo. Constitúese tamén unha comisión de seguimento na que están presentes estas tres patas para velar polo seu cumprimento e aplicación. Esta comisión será encargada de recibir as denuncias, de investigar feitos, de garantir confidencialidade e propoñer as medidas necesarias en cada caso. Ademais, o Concello traballa xa na creación dun protocolo específico de actuación fronte a acoso e violencia ás persoas LGTBI que máis.